das profesoras que traballaron, que participaron neste documental, ela é Fina Paulos. Que tal, Fina? Moi boas. Hola, bo día, que Bueno, tal? primeiro, parabéns. Gracias, moitas gracias. Supoño que estaredes felices, igual ata se queda corto. Bueno, estamos moi satisfeitos, evidentemente, polo premio concedido, máis que nada, pois por poder poñer o noso graniño de arena a esa causa, que é unha enfermedade rara. E bueno, pois se nós podemos axudar desta maneira, pois estupendo, genial. Bueno, porque isto IA, de inteligencia artificial, é síndrome de Rett, unha historia de esperanza, que era non sei se documental, non? Co que participades, ademais, basándovos, neste síndrome de Rett, esta enfermedade rara que sufre unha rapaza de Ponteceso. Falábamos con Xoana hai unhas semanas, a familia de Daniela. E como surde todo, pois, de poñer en marcha este proxecto, este traballo? Como empezades? Bueno, pois todo isto levouse a cabo entre outro compañero Maceo, Óscar Rey, que empezamos o curso pasado pois a traballar un pouquiño co que son distintas ferramentas de inteligencia artificial. Traballábamos na aula cos rapaces e, bueno, empezaron a xurdir así como pequenos certames, concursos, entón un pouquiño para ir animándos. E vimos que tamén era unha boa ferramenta para motivar os rapaces. E ademais coincidiu que o primeiro sitio ao que nos presentamos, un concurso do Sergas para fomentar a doazón de órganos e tecidos entre os rapaces, entre a mocidade, pois resultou premiado. E a partir de aí fomos collendo rapaces que para isto, para aquelo. Este concurso coincidiu que no verán o meu compañero enterouse da posibilidade de participar neste concurso, puxémonos en contacto coa familia e dixéronnos adiante. Prácticamente en menos dunha semana puxemos a idea, puxémola en práctica e tivemos a sorte que gañamos. Bueno, pues nada, pensado de última hora, a verdade foi pensado así, algo de última hora. Oye, pues nada, pues a veces as cousas veñen así, ven que igual ese estrés de hai que facelo xa, pues axuda a fomentar a creatividade e que as cousas se fagan. Esta curtametraxe que, bueno, do que se trataba era deso, ¿no? De amosar o día a día, de como é a vida de Daniela neste caso con síndrome de Rett. Sí, a enfermedade de síndrome de Rett é un trastorno xenético neurolóxico que afecta principalmente ás nenas, o que lles provoca, pois, que vayan tendo unha perda progresiva das capacidades motoras e máis da fala. Nós, cando coñecemos a nena, a verdade é que dixemos, pois veña, se podemos botarlle unha pequeniña man, e desde o primer momento, pois, axuda total por parte da familia, pasándonos material. Entón empezamos a facer o noso guión, chegamos ao vídeo final e o luns rematábanos o prazo, nos subímolo o fin de semana e claro, hasta o luns que o revisaban, se non lembro mal, creo que a iso da 1 ou así, nos dixeron que xa estaba listo para a votación e dixemos, bueno, vámoslo a intentar porque en mediodía non vas conseguir gran cousa. Pero bueno, ao final a xente toda esta da zona de Ponteceso, da Costa da Morte, por aí, pois hai que darlles as gracias porque a verdade é que se volcaron, unha barbaridade na causa, un montón. Bueno, pues eso está moi ben. Un premio, como decimos, de un certame internacional, como premio eran 500 euros que donachedes a propia asociación Mi Princesa Rett, non? Que é esa asociación que axuda para que se investigue sobre este síndrome. Sí, nese sentido, tanto o meu compañero Óscar como eu, dixemos que queríamos facer ese vídeo, a finalidade era dar visibilidade á enfermidade. A verdade é que tampouco, con tan pouquiño tempo non tiñas posibilidades de conseguir nada, pero dixémolo, se non o facemos non conseguimos. E se podemos dar un pouquiño de visibilidade á enfermidade, pois adiante. Desde o primer momento que comentaba, tanto el como eu decidimos que no caso de que tivéramos a sorte gañáramos, que yo íbamos dar á familia para que era cousa deles. Nós simplemente puxemos o traballo. A nai xa dixo que eles o que querían era doalo logo para a asociación, para seguir investigando, mas, bueno, para as cousas que necesiten as nenas que padecen esta enfermidade. Bueno, pues moi ben, que, bueno, pues un premio, causa solidaria, a verdad que está estupendo. Oye, en vista do éxito e de seguir presentándovos a máis certames?
Sí, xa temos varios pendentes. De feito, a semana pasada xa fixemos outros 3. Outra compañera do centro, Marta, presentou tamén con un par de rapaces. Óscar fixo outro tamén con un par de rapazas. E eu tamén fixen outro. Para cousiñas así, sempre un pouquiño ca finalidade de motivar os alumnos, claro, e de incorporar estas novas tecnoloxías que están saindo ao mercado, pois darles un sentido útil, demostrar que tamén poden ser ferramentas positivas pois para adquirir valores sociais e competenciais no alumnado. Claro, claro, porque a inteligencia artificial, bueno, pode ter moitos perigos, pero pode traer tamén moitas cousas boas. Sí, nós de feito traballamos, digamos, o noso lema, a nosa filosofía é que a inteligencia artificial é unha aliada no proceso, no noso caso, no proceso de ensino-aprendizaxe. Non a temos que tomar como unha inimiga. De feito, nós comprobamos que é unha ferramenta moi motivadora para o alumnado e que ten unha curva de aprendizaxe moi rápido, co cual eles ven casi 5 minutos aprender a empregar unha ferramenta, logo ven os resultados e chama a atención. A verdade é que chama esa atención cousiñas que se poden conseguir. Pois eso está ben, fomentando tamén a curiosidade do alumnado, que eso tamén axuda a aprender. Pois, oye, que parabéns para ti, tamén para o teu compañeiro, para Óscar, e que nada, que sigades así, recibindo premios e ensinando, educando desta maneira tan actual, non? E tan achegada ás novas tecnoloxías e ao mundo no que vivimos. Fina, graciñas, unha aperta. Veña, gracias, outra aperta. Hasta logo.